Sí? Hola. Bueno, pois moi boas tardes a todos, moitas grazas por estar aquí con nós. Vou facer unha breve presentación das catro persoas que estamos hoxe aquí diante. Nos extremos estamos César Vilabaleato e Lito Vilabaleato, que somos os autores deste libro 1962-2022, que pretende ser un pouco ese repaso histórico de 60 anos de Sentimento Branquiazul, da historia do club de fútbol desta cidade. Ao primeiro imos falar un pouco, imos describir máis ou menos o que nós pretendemos facer con esta publicación. Temos a grande sorte de contar hoxe con nós con Jesús Torres, antigo xogador da S de Compostela, entre outros equipos, que incluso xogou durante 2 etapas no club, xogando en segunda división A. Con nós tamén está Roberto Baleato, que como podedes imaginar polo apelido, pois familia é o noso curmán. Realmente estamos moi agradecidos de contar hoxe con vos aquí e terán a ocasión de contarnos un pouco pois como viviron eles esta estancia no club e ese sentimento branquiazul que lle dá título ao noso libro. Se cadra podemos empezar dicindo de xeito moi breve que a idea desta publicación nace hai xa 2 anos, precisamente cando Compostela de Robert xa ascende a segunda B no ano 2020. Todos recordamos con emoción aquel partido e como ti no último segundo despexaches aquel balón e cando o árbitro pitou, Roberto botou a correr cara ao medio campo en Balaídos. Son imaxes que recordaremos sempre. Precisamente estábamos nós na nosa casa con toda a familia sentindo xa non só o apelido, sino realmente ese sentimento branquiazul. En ese momento acordounos dicir que bonito sería reunir toda a historia do equipo. Faltaban apenas 2 anos para ese 60 aniversario e dixemos que quen o ia facer, quen iba a tomar a decisión de facer esta publicación. E a resposta, pois, como sucede moitas veces neste país, foi é porque non o facemos nós. E o que empezou, digamos así, un pouco en broma, pois chegouse a convertir en realidade e foi un proceso moi largo que vai explicar agora meu irmán. Hola, gracias por vir. Bueno, eu son César. Como ben dicía meu irmán, neste proceso de, digamos, desde que xorde a idea de facer o libro ata que toma forma, pois nós, como aficionados de toda a vida do Compostela, tiñamos algún material xa na casa, o típico de guardar os xornais dos ascensos, das noticias igual máis destacadas do clube, recortes de revistas ou así algún tipo de, bueno, recordos que vas guardando. E eso, pois, unido a que eu que vou a San Lázaro cada 15 días, ali, pois, coñeces a toda a xente que comparte este sentimento branquiazul que nos une aquí a todos, comentas a necesidade de que se che poden pasar algún material, algunhas fotos, historias, a xente se presta a estas cousas, incluso o clube, Manu Castiñeiras, desde o primeiro momento nos abre o arquivo da SD para recopilar todo o material que nos sirva. O Correo Galego tamén nos deixa moitísimo material para incluir no libro. Empezamos aí un proceso de digitalización, de acumular moitas cousas para despois, ordenado cronolóxicamente, tomar forma e ir plasmando as páxinas deste libro. A verdade é que foi moito traballo, pero que é un traballo que se fai con moito gusto, porque, como ben dicía meu irmán, isto non existía, o sea, non había un libro que contara toda a historia da SD
digamos, ano a ano ou época a época. Entonces, íbamoslo facendo e íbamos disfrutando de como estaba quedando. Ao final, estamos moi satisfeitos porque pensamos que este é o libro que calquera seareiro do Compostela quixera ter. Está feito sobre todo desde o máis fiel seareiro con este sentimento branquiazul que se ve reflexado no libro. O libro ten unha estrutura con 7 capítulos que vai desde os inicios, dende hai xa case 100 anos, co nacemento da idea do club de Ramón Castromil, que o federou por primeira vez no ano 1928, coa interrupción despois por mor da Guerra Civil, o renacemento ou a refundación xa en 1962, e imos pasando polas etapas ata chegar ao día de hoxe, sen perder un pouco o espírito crítico, e sobre todo pois facendo un pouco fincapé nestas últimas 2 décadas que eran as que estaban menos documentadas, xa que o ascenso a primeira no ano 1994 sí que propiciou daquela unha serie de publicacións que reflexaban bastante ben as primeiras décadas de historia. Engadimos ademais pois unhas 100 anécdotas que algunhas delas pois serán recordadas por Jesús e por Roberto. Imoslle dar xa a palabra a eles, porque en realidade eles son hoxe os protagonistas, os que realmente queremos escoitar. Vou empezar con Roberto. Onte na presentación que tivemos na Federación Galega de Fútbol, pois creo que xa resultou un pouco evidente, e aquí perdoádeme a miña falsa modestia se cadra, pero que o apelido Baleato pois de algún xeito forma parte da historia do club. E digo porque o pai de Roberto, Juan Baleato, foi xogador do club na temporada 87-88 con Arsenio Iglesias como adestrador. Chus Baleato foi adestrador do club. Jorge Baleato ainda está hoxe no organigrama, e agora Roberto Baleato. E nós, evidentemente, como non lle damos nin a un bowl, na pelota non era o noso, pois intentamos facer o que humildemente poidemos. E así vou empezar con Roberto para preguntarlle pois que supuxo para el chegar aquí a SD e que supuxo para el esta etapa na súa carreira. Bueno, antes de nada, darvos as gracias por invitarme. Para min é un placer estar aquí e poder aportar, da que sea un pequeno graniño de area a este proxecto, non? Quería decir tamén que, levo 3 anos xogando na SD de Compostela, pero xa de pequeno xoguei aquí 2 anos, estaba nos alevins do Dubra, me chamaron para vir aquí, e estiven aquí un par de aniños, que xa me fixeron ter unha toma de contacto co clube, ver un poquinho en que consistía, ver un poquinho tamén a afición e toda esa ilusión que había detrás, non? Desde aquela hasta ahora todo cambiou moito, porque todo cambia, son moitos anos, pero sí que é certo que eu seguín xogando ao fútbol e estes últimos anos, en Somozas, en Carballo, a veces soaba a opción de poder vir xogar a Santiago. Son de Valdodubra, son aquí moi cerca de Santiago, sempre vin moito a Santiago, estudiei aquí, e para mí facíame moita ilusión xogar aquí, non? Unha, tamén porque meu pai tamén xa xogara, e outra porque, teño primos que sei que son aficionados fiéis, e, ao final, ese sentimento tamén lle chega a un pola vía familiar. E nada, fai 3 anos cheguei aquí, cheguei con moita ilusión, o proxecto precisaba ascender a segunda división B, e confiaron en algúns xogadores que por sorte, porque podemos aprender de outros que nos enseñaron anos anteriores, podemos xa ter algún ascenso e saber un pouquiño o que nos iban a pedir. Tiven a inmensa sorte de chegar o primeiro ano e conseguir ese ascenso, que creo que imprimiu un pouquiño de máis ilusión aínda a esa afición e a toda esa xente que rodea ese de Compostela. E, agora levamos 2 aniños aí competindo, houve cambios nas categorías, pero creo que hai un impulso grande e para mí foi unha ilusión, unha por min a nivel personal e a nivel futbolístico, e outra polos meus primos, porque sei que son de aquí e son do Compostela desde pequeniños. Podes aplaudir se queredes. A mí
mesma pregunta sería para Jesús. El, ademais, como dixemos, estivo durante 2 etapas diferentes no club, e se cadra que fala un pouco do que significou para el, ademais do que xa todos sabemos, que foi ese trampolín, por dicirlo así, para unha carreira no fútbol profesional en outras partes do Estado español. Bueno, igual que Robert, o primeiro quero agradecer que contarades conmigo para este acto, porque, bueno, entre todas as persoas que podades tirar para falar da historia de Compostela, contar a máis con Robert, cun amigo moi importante, e quero darvos tamén os... Dime. Co que compartiches vestiario tamén hai que dicir. E quería darvos tamén os parabéns por facer isto, a historia do Compostela, pero non deixa de ser tamén a historia do fútbol nesta cidade e, polo tanto, historia da cidade. Nós temos falado moitas veces que literatura ou cultura e fútbol non teñen por que estar tan separados, e isto é unha mostra, non? Estamos aquí na Semana do Libro de Compostela falando de fútbol e non creo que vai a suceder nada malo. Sobre a miña chegada a Compostela, pois foi como moitas das cousas que pasan na miña vida de casualidade. Eu viña a estudiar a Santiago e fun eu quen estaba xogando no Arosa como xuvenil, e fun eu que chamou a Compostela porque quería facer unha proba, quería saber si daba o nivel. A verdade é que ese día debín ter un bo día e nada, con un entrenamento nada máis dixeron que contaban conmigo e chamaron ao meu pai, e ademais moi pronto lle dixeron que iba a formar parte do plantel do filial, que por aquelas épocas arrasaba en terceira división, con Gelucho, con Pibe, con Chan e con xogadores de un nivel altísimo. E así foi, en pouco máis de 3 meses subín ao filial e comecei a adestrar co primeiro equipo, incluso entrei en algunha convocatoria, co cal estaba sorprendido do fácil que estaba chegando, o sea, chegar ao fútbol profesional, que é algo co que ni nunca soñei, ni nunca ambicionei. Eu sempre pensei no fútbol como un xogo, gustábame xogar cos meus amigos, cos rapaces de Caldas e despois en Vila García. E, bueno, pois, como ti dis, despois desta estadía aquí, a primeira etapa foron 6 anos, 3 no filial, no que empezaba a alternar co primeiro equipo, e 3 xa como profesional, no que conseguimos ese ascenso de segunda B a segunda división, que foi, sen dúbida, o fito máis importante da miña carreira futbolística. E iso serviume non só como trampolín para continuar nesa carreira profesional como futbolista, sino para que me configurou como persoa, non? Aquí crecín, pasei os anos máis importantes da miña vida, pois a nivel todo familiar, coñecín a miña muller e formeime como persoa para chegar ao que son agora. Entonces, bueno, eu estou agradecidísimo Compostela. Seguramente non teño o nivel de forofismo dos irmáns Vila Baleato, porque entendo o fútbol máis como un xogo que como esa paixón. Non son de sair a celebrar os ascensos, non son de saltar cos goles, porque son moi comedido nesas cousas, pero o agradecemento é enorme. Entón, pois eso, o Compos é unha cousa das máis importantes da miña vida. Moi ben, pois ainda imos seguir escoitando un anaco máis, ainda precisamente, como dicía antes, o libro recolle unhas 100 anécdotas, algunhas delas especialmente simpáticas, penso, algunha da etapa do teu pai. Por exemplo, recordo agora que dicían que cando Arsenio Iglesias, estamos falando de outras épocas, evidentemente, dos anos 80, e que Arsenio Iglesias dis que cando había partido non lles deixaba comer patacas fritas, e el, nin cerveza, é que el se encargaba de coller a botella de viño para servirlle solamente un pouquiño así a cada un dos xogadores, non vai a ser que beberan demais antes dos partidos. Os tempos cambiaron moito e por eso gustaríame preguntarvos a vos se tedes algún recordo especialmente interesante que se poida engadir, se cadra, en algunha edición posterior deste libro. Bueno, ahora supoño que todo o mundo entenderá que nin viño, nin cerveza, nin un pouquiño. Hoxe en día, nada, non nos deixan nada. Eu creo que xa tampouco sale de nós, pero bueno.
sobre todo os días de partido, ainda menos. Pero bueno, eu a ese nivel, a nivel de adestradores, podría contar moitos porque realmente pasamos moitísimos días xuntos, adestramos todos os días menos un da semana, xa non é que pasen anécdotas, é que é moi raro o día que non pasa nada. Entonces, claro, pero sí que cando Lito me dixo de vir aquí, imagineime que me iba a preguntar algunha cousa. Bueno, eu sinto moito cariño por un compañeiro que teño que é porteiro, que se chama Patricio Damián Guillén. É uruguayo, pero galego de adopción, leva xa moitos anos aquí. E, bueno, pues, quería contar unha anécdota del porque no momento en que pasou, que xa foi o primeiro ano, a primeira temporada que estuve aquí, quedeime con eso e a verdade que, bueno, non o contei nunca, pero vou intentar relatárvolo a vos para polo menos que sepades quen é e botemos unhas risas aquí todos xuntos, que tamén é importante. O primeiro ano que estiven aquí, bueno, o normal en casi todos os equipos é que cando algún xogador está de aniversario, pues invitan uns pinchos ou, bueno, xúntanse ao mellor, se son do mesmo mes un par deles, pois invitas a uns pinchos, unhas tortillas, unhas empanadas, non? Para... Bueno, no, sempre, eso sempre. Para bueno, pues facer un poquinho de equipo e algún día despois do adestramento, pois tamén repoñer así un pouco de forzas e botar así uns contos. Entón, bueno, Pato cumple o 28 de decembro, eu sempre digo que foi unha inocentada, pero bueno. Entonces, bueno, pues ese mes, pues eu, como xa tiña boa relación con el, pues insistía, e oye, a ver os pinchos, que nunca traes a carteira, a ver, saca a carteira, pa os pinchos e tal, e eu, tío, xome, tranquilo, Robert, va a ser mucho mejor que los pinchos. A min deixoume un pouco extrañado, dixo, bueno, sabe Dios, igual pide algo, alguna delicatessen ou algo, non? Algo uruguayo, ao mellor, ma. E seguí insistindo, oye, Pato, os pinchos, a ver que tal, non sei que. Chega o día, e entra pola porta do vestuario cunha bolsa. Claro, normalmente ves, unhas caixas con tortillas, con empanadas, entra cunha bolsa. Unha bolsa. Digo, chavales, chámanos a todos e nos, chavales, ven aquí. Por mi cumpleaños non hai pinchos, pero hai isto, un regalo para vosotros. Vamos aquí, digo, a ver se vai ser mellor que os pinchos. E regalounos isto que trouxen, ademais, porque xa me esperaba, que si non lle importa a Jesús, voulle pedir que o enseñes. Regalounos esta chulada de calcetíns da S de Compostela, que hasta son dun material que non sei que é, pero eso fai sudar terrible. O sea, e quedouse tan tranquilo, o sea, pensando que era o mellor que podía facer polo seu cumpleaños. Non se estrenei, eu guardei nunha mochila, saqueinos hoxe. Levan 3 anos. Fixeron de talismán, porque ese ano conseguimos ascender, e, bueno, estes 2 últimos anos non nos foi de todo mal. Quixenos traer para que vexades un pouquiño que hai tamén, non? Que dentro dos vestuarios a veces desde fora non se aprecia, pero hai auténticos personajes e personas que merece a pena conocer. Supoño que Jesús terá algo mellor, pero bueno, sí que quería compartila porque prometinlle que eso iba a salir de aí algún día, e que mellor que hoxe que teño público para que as coiten. A ver, a verdade é que sí que, como di Robert, no vestiario, no día a día, pasan cousas moi boas. Ao final, eso, é a xente coa que pasas a moi grande parte do teu tempo. Con Robert compartín 2 ou 3 anos tamén, e foron maravillosos, e, bueno, a verdade é que teríamos con... Dabache algunha. Tamén te sentaba no banquillo. A ver, eu... vou ser máis sincero que a ti. A min Lito mandou unha mensaxe hoxe pola mañán, oye, hai que contar algunha anécdota. Entonces, a min o que sí quero contar unha triste, e despois contarei algunha outra máis divertida para sacar o mal sabor de boca, porque un recordo importante da historia do Compostela para min era Roy. Roy foi un compañeiro que morreu nun accidente de tráfico cando viña para incorporarse aos entrenamentos, e era un amigo moi importante. A verdade é que un tío que iba a ser grande tanto na historia do clube como compañeiro e persoa, e penso que merece que teñamos esa lembranza del. E como anécdota divertida, pois acordeime hoxe, no ano de segunda, estábamos no Molinón xogando co Sporting. Eu estaba no banquillo, e mentras estaban quentando os compañeiros,
achegouse por detrás un rapaz na grada, e estaba con Gigi, o porteiro, estábamos os dous sentados no banco vendo como quentaban, e me dixe, vos por que non xogades? Eu lle dixen, porque o entrenador non ten nin idea, que é un burro, non ten nin idea. O rapaz, vale, marchou, tal. Bueno, quedaban 3 partidos para rematar a tempada, e eu tiña unha prima, tiña unha prima económica por xogar 25 partidos. Levaba 24. O entrenador chamoume no minuto 86 ou 87 para entrar. Creo que estábamos a ceros. Pode ser, estábamos empatados ou gañando. Pode ser. E entón, cando iba a entrar, con Duque ao meu lado e o paisano coa tablilla, cos números, o rapaz volve a saltar por detrás do banquillo. Mister, non metas o 26, que di que eres un burro. Eu dicindo, joder. Digo, este agora vai... Bueno, non saiu o balón en 3 minutos, pero foron os 3 minutos máis longos da miña vida. O tío gritando, eu pensando, non me vai meter, vai me poñer a cruz e xa non xogo máis. E, bueno, ao final o balón saiu, Duque non lle fixo caso ao rapaz e entrei e cheguei aos meus 25 partidos, pero de verdade que non sabedes o mal trago que pasei nese momento. Onte tivemos un acto realmente fermoso, como xa dixen, nas instalacións da Federación Galega de Fútbol no estadio de San Lázaro, no estadio Vero Boquete. Estamos especialmente contentos e satisfeitos porque conseguimos reunir prácticamente o pasado, o presente e a parte do futuro da S de Compostela. E hai unha frase que se di moitas veces que é que o fútbol une para toda a vida. Onte xa citei a Galeano, que despois volveré a citar, que dicía que as persoas podemos cambiar de parella, podemos cambiar de partido político, de religión, podemos cambiar de casa, podemos cambiar de cidade, pero nunca podemos cambiar de equipo de fútbol. Como é certo, porque incluso nós que solamente xogábamos ao fútbol, digamos, a nivel aficionado, conservamos amizades dos nosos tempos de balón, pois tamén vos quería preguntar a vos nese aspecto que amizade ou amizades poderíades destacar non solamente no paso do Compostela, sino na vosa trayectoria futbolística. Bueno, eu neste aspecto teño a sorte de ter moitos e vos amigos do fútbol, non? Pero se teño que quedarme con alguén, eu creo que xa o sabredes, pois quédome con Pablo Antas, porque, bueno, son 9 temporadas, creo, que estivemos xuntos, vivimos xuntos, estudiamos xuntos, entón, bueno, hasta me emociono. Pois, é que é verdad. É un rapaz ao que lle quero moito, e, bueno, pois, agora igual toca separar os camiños, pero bueno, sí que é unha das cousas máis grandes que me deixou o fútbol, a verdad. Chorar e non te vou ter grabado para mandarlle despois a Antas, Pois, a ver, eu sí, amigos faz moitos, os vestiarios, como decíamos antes, moitas veces é unha familia, sempre, pois tamén tes diferencias con algúns compañeiros, pero normalmente en todos os vestiarios hai compañeiros cunha personalidade especial que fan de un efecto chamada, non? Que nos aunan a todos. Eu, neste aspecto, que non podo deixar de nomear a Manuel Castiñeiras. Eu, cando cheguei ao Compos, para min era un irmão maior. El foi quen me levaba incluso a entrenar. El me collía na miña casa e me levaba a entrenar. Cando saíamos de noite, saíamos todos os compañeiros do filial. El parecía como un pai que nos protexía a todos, que ninguén se lle fose da manada. E que me acompañou, bueno, tivemos unha trayectoria tamén, que os dous subimos, el subiu antes que min, que a min o primeiro equipo, pero o fixemos todo case a vez. Despois, pois eso, compartíamos sempre a habitación e, bueno, foi alguén con que compartín toda esa trayectoria ata que tamén, pois, o Compos
tivo ese bache, no, que baixou de segunda e tivemos tamén que ir cada un polo noso lado, pero pode estar tranquilo que a amizade non se perde nunca. Manuel e máis eu seremos como ti e Antas e vai estar aí sempre. Bueno. Antes estabades sentados xuntos, vimos efectivamente que estabades ali sentados. Gustaríame falar agora, bueno, o que ti xa mencionaches, por suposto agradecendo aquí a Camilo e compañía que nos acollen hoxe neste contexto tan fermoso aquí, pisando pedra picheleira na Semana do Libro de Compostela. Pois un pouco que dicías ti, Jesús, que témoslo falado moitas veces, vexo aí a Xaquín, ademais que tamén me consta que é moi futboleiro, contoume que o seu fillo está xa vestindo a camiseta branquiazul, aínda que ele é do Celta, pero pero gustaríame un pouco pois facer esa lembranza que dis ti, non? Que o fútbol e os libros non se teñen por que levar mal, nen moitísimo menos. Acabo de citar a Galeano, pero Camus ou Nabokov eran porteiros, xogaron durante moitos anos ao fútbol, ou Alberti, Miguel Hernández tamén eran grandes aficionados ao fútbol. E se falamos de xente de aquí de Galicia, todos sabemos que Camilo José Cela ten incluso algunha publicación sobre fútbol, o noso querido Juan Tallón, Manolo Rivas, que ten unha novela, ademais, negra, que podería incluso chegar a darse tamén nese de Compostela, que ten moita trama para meter algo así, Vázquez Montalbán, ou Castelao, ainda onte vimos ali na Federación os seus debuxos que fixo, as súas ilustracións dos futbolistas, Carlos Casares, Celso Emilio Ferreiro, ou a recentemente finada Almudena Grandes, que son xente moi grande da literatura, que dicía moitas veces ou que recoñecía esa afección polo fútbol. E digo todo isto porque Jesús, despois desa traxectoria futbolística, agora vai che tocar falar a ti primeiro, despois vou contigo, pois deixou o fútbol, deixou ese mundo do deporte para enfocarse, digamos, no mundo do libro. Gustaríame preguntarche como foi ese paso e como vestí esa transformación personal. Pois, a ver, igual que antes decía que cheguei ao Compos un pouco de casualidade ou dunha maneira pouco ortodoxa, o digo sempre, que acabara sendo bibliotecario tamén o foi. É certo que cando xogamos ao fútbol, cando te dedicas a isto de maneira profesional, o teu traballo son 2 horas ao día, rara vez, ahora son 4, ahora precisades entrenar máis, a verdade que sí. E entón, o resto do día o que tens que facer é descansar, principalmente. E, bueno, eu aproveiteino para estudar. Cando marchamos de Santiago, porque, eso, Compostela xa non tiña perspectiva, no fútbol profesional, tínhamos que estar en Ponferrada e en Alicante, despois decidimos volver, xa tiña 28 anos, entonces comezas a ver que a carreira futbolística pois está chegando ao fin, ou ao final durou máis do que pensábamos, pero entonces pensei en estabilizar, en buscar unha estabilidade. E fun a unha academia de oposicións de Santiago e preguntei cales eran as primeiras oposicións que serían para traballar en Santiago, porque me quería quedar aquí. E había de auxiliar administrativo da universidade e auxiliar de biblioteca. A casualidade, pois, que as de auxiliar de biblioteca tiñan un nivel máis alto e decidíme apuntar a iso. Despois, pois, eso foi un mundo que me enganchou moito, a verdade é que disfruto moitísimo do meu traballo. Bueno, conseguín aos poucos pois outras prazas noutro proceso selectivo na Xunta e que agora me levou a dirixir, pois eso, o que podía ser un soño cando comezas a opositar, non? Dirixir a mellor biblioteca de Galicia, algo que non, pero nin de lonxe, que só soñaba con poder algún día traballar aí. E con 38 anos pois me chegou unha oportunidade única e mellor biblioteca de Galicia, creo, senón que hai que dicir que se nota e moito a túa man aí, entón, pois, eso é realmente, xa sei que tes un equipo espectacular, pero creo que realmente faces un traballo excelente, hai no que valorar. Eu a Robert non sei o que pode dicir o meu irmán, pero
creo que todos os que nos gusta ver o fútbol e os que nos fixamos especialmente cando vemos fútbol, creo que resulta, non sei se ti Jesús tamén o ves así, pero creo que resulta evidente que Roberto no campo, a día de hoxe, que esperemos que lle queden moitísimos anos de corto, xa se ve como a Guardiola daquela, xa se ve que é un adestrador no campo. Entón, non sei se ti queres aportar algo a eso, pero... Nós desde a bancada Robert sempre o temos en alta estima, non só pola entrega que bota, senón por como é con toda a xente dentro e fora do campo. A verdade é que a nós parecenos un exemplo, as gradas pedían que quedaras, sinceramente, pero bueno, nós non metemos aí baza, non podemos meter aí, porque se por nós fora estarías 1 e 10 anos máis. Pero bueno, para nós sí que vemos que aí o regreso vai estar máis cerca, xa sexa, supoñemos, na área técnica seguramente. Podo dicir a aposta que temos ti máis eu? Sí, Eu tiña unha aposta con Roberto, isto foi hai pouco, hai 3 ou 4 semanas. Insisto, que eu espero, el ainda é un rapaz, é moi novo, espero que lle queden 7, 8, 9 anos de futbolista profesional, pero así que acabe todo eso, eu estou convencido de que Roberto vai acabar adestrando Compostela algún día. E fixemos esa aposta que o día que firme como adestrador do Compostela me ten que pagar unha cea. Pero agora me gustaríame eso, que me dixeras realmente se o consideras algo factible e de non ser así, onde te ves de aquí a 10, 15, 20 anos. Bueno, eu, polo que decías de que dentro do campo pois que asemello a un adestrador, bueno, sempre fui un xogador que comunica bastante, despois se comunico ben ou mal non sei. Pero bueno, intento comunicar bastante porque creo que é importante. Con respecto a adestrar, bueno, pois eu ao largo destes anos, igual que Xesús, foi realizando a súa formación e buscándose un pouco o futuro, eu tamén o fixen e neste ámbito pois tamén fixen os cursos de entrenador, teño o UEFA Pro, que é o que ahora mismo é o máis alto que hai, que che permite adestrar en todos os equipos. Se me vexo como adestrador, pois a día de hoxe non te sabría decir. Eu creo que sí que me vexo formando parte de algún corpo técnico, pero un pouco porque en ese aspecto son algo tamén curioso, vou como tocando todos os paus. A miña formación é en Ciencia da Actividade Física e o Deporte, como os preparadores físicos, e agora estou estudando psicoloxía a distancia, porque eso, que decía el, tes tempo e bueno, mellor aproveitalo que non só descansar. Entón, bueno, creo que podría abordar varios aspectos dentro ou varias posicións dentro dun corpo técnico, aínda que posiblemente a que máis me gustaría fora adestrador, hoxe en día é moi complicado porque a xente está moi formada, hai xente moi boa, e bueno, creo que podría ser complicado, pero sí me vexo dentro dun corpo técnico porque, bueno, non me vexo separado do fútbol máis de un mes que duran as vacacións, non? Entón, bueno, si se dá en algún momento da miña vida adestrar o Compostela, será unha gran alegría, e a cena, vamos, pago encantadísimo. Eso de que eres moi comunicador, eso realmente, eu non sei se o mencionei ao principio, eu lamentablemente, a diferencia do meu irmán, non podo estar cada 15 días no campo porque non vivo en Santiago, que eu resido en Alemanha, pero vemos os partidos que transmite a TVG e o meu fillo, que ten 6 anos, eu tamén, pero el fíxese sempre e di, mira, Roberto está saludando a aquel, e Roberto, cando acaba o partido, sempre vai, dalle apertas a todos, non aos do seu equipo, aos do outro, e dime, e con aquel tamén xogou, son amigos, e digo, non sei, terás que preguntar a él, pero dende logo, aí recordasme un pouco, ou un moito, o teu pai, que tamén era unha persoa con unha capacidade pois, de relacións sociais impresionantes, e realmente, como dixen antes, a Guardiola xa se lle vía que iba a ser un dos grandes adestradores e penso que non me vou equivocar moito cando penso que ti vas a acabar ocupando ese lugar nun banco dun equipo de fútbol ou de moitos equipos de fútbol no futuro.
Bueno, non sei se agora, como dicíamos, isto era un pouco unha mesa aberta e queríamos vos dar a vos a oportunidade de facer preguntas. Se queredes, temos a Roberto e a Jesús para responder ao que vos que irades preguntar. Non sei se hai algunha intervención. Sí, pois achego meu co micrófono. Moi ben. Hola, quería saber si estudiaron el fenómeno que para mí fue casi más importante que el ascenso a primera. Yo viví todos los ascensos del Compostela. Me hice socio, me enteré que el Compostela se iba a fundar y que me iban a hacer socio. Tenía 4 años y lo fui durante muchísimos años, ininterrumpidamente. Hablo de los años en que estuvo en juego la supervivencia del club. No se sabe si técnicamente el club es el mismo o no, pero bueno, para todos los santiagueses que somos del Compost, sí es el mismo equipo. Pero estuvo 3, 4, 5 años en trance de desaparecer y con muchísimos enemigos, además. Casi ni se hablaba del equipo y había fuerzas muy, muy grandes contra él. Yo creo que eso podía dar para varios libros, incluso varias investigaciones. Y lo malo es que de eso no hay archivo. Es una historia oculta que sería interesante estudiarla y publicarla en la medida que se pueda, porque si no va a desaparecer, nunca se sabrá lo que pasó esos años. Bueno, quiero terminar diciendo que pocas veces me emocioné tanto como en el primer ascenso a tercera, después de la casi desaparición. Recuerdo que estaba Fernando Vázquez en la grada y lloraba también, y me contagió la emoción en ese momento. Era contra el Xovelago, recuerdo el partido de San Lázaro aquel día. Bueno, moitas gracias por esa intervención. Efectivamente, no libro facemos un repaso cronolóxico de toda a historia. Non somente reflexamos esa época dourada a partir de Castro Santos, o ascenso a primeira no 94, do 94 ao 98 son os anos que recorda prácticamente todo o mundo, pero despois é certo que chegou esa etapa dura económicamente, que Jesús incluso viviu en primeira persoa, e nós non pretendemos en ningún momento ser os cronistas oficiais da historia do club. Nós nin nos metemos, porque non o pretendemos en absoluto, meternos en tesituras legais de se é o mesmo club ou non, ou se é unha nomenclatura ou outra. Nós basámonos ou centrámonos no eido deportivo, que é o que a nós nos move, ese sentimento branquiazul, e por eso o título refírese a eso. A camiseta da S de Compostela, a camiseta branquiazul e o escudo, este escudo do calcetín de pato, nunca deixou de competir cunha denominación ou outra, e iso é o que a nós nos importa. Nós non pretendemos para nada sentar cátedra nin meternos neses aspectos. É moi fermoso ver que a xente recorda eses momentos tan, pois eso, como digo, no? Que moitos vivimos en primeira persoa, ese 1 de xuño de 1994, que eu ainda penso, ás veces, miña nai está aí, como me deixarían a min? Eu tiña 16 anos, estaba en segundo de BUP, eso foi un martes, en 3 semanas, ao día seguinte había que ir ao instituto. E alá nos fomos, eu pasei, vimos o partido no Carlos Tartiere de Oviedo, de volta para aquí para casa, foi a primeira vez na miña vida que fun directo a clase sen dormir, sen desfacer a cama. É certo que dormín un par de horiñas no autobús, pero cheguei a casa, comprei os periódicos, pegueime unha ducha e marchei ao instituto. Está a miña nai, digo, eu a mellor a meu fillo non lle deixaba facer, de hoxe. Pero o que importa, eso o que me agrada desta intervención é recordar, sexa ese ascenso a terceira contra o Xovelago, ou a segunda, ou a primeira, esos momentos que todos compartimos, que todos tivemos e que aparecen reflexados neste libro. Así que vos invito a que lle botades un ollo. Non sei se queredes vos apuntar algo con respecto á pregunta. Se non, vexo aí algunha cara coñecida que se cadra quere facer. Bueno, antes de nada, boas tardes a todos. Un par de preguntas, así que se me ocurreron. Tedes material para unha segunda parte? Penso que sí. Non? Hai para Clea, a ver. Material hai para unha enciclopedia, Claro, pois xa sabes, hai que ir arreando que... Tomo, se me pasa un sueldo fijo de funcionario para dedicarme a facelo, eu encantado, pero co tempo que temos e co tempo, isto ao final é unha dedicación de moitas horas, nós temos os nosos traballos, facémolo cando podemos,
e, bueno, dentro de todo o material que temos, a selección penso que é moi boa, e ao final tamén pensamos que se fora igual moito máis extenso, pois que non quedaría igual, como sería sobre información. Ao final, pois é mellor escoller e recordar o que todos temos máis en mente e que removerá ese sentimento e que a ver se sirve para volver a San Lázaro, para volver ao estadio, a animar todos e a que se produzcan moitos ascensos como o de Xovelago e o de Carlos Tartiere. E, bueno, outra para Roberto Baleato, me pareces un gran xogador, ojalá teñas moita sorte e teñas boas ofertas. Incluso me pareces un xogador que para segunda red tes que estar en categorías superiores. Me recuerdas a Javier Bellido tamén, que eres un tío que lle das moi ben de cabeza. E o tema é eso, que se tes unha oferta mellor, eu outro día de broma con Cle, fun a ver o Deportivo, fun ver o Depor e acordei, me dixen, joder, eu dicía en serio con meu amigo Juan Carlos, se tiveres unha oferta do Deportivo nunha categoría superior ou así, vamos, de cabeza. Levou pa ali. Eu o vexo, quero dicir, porque eu vexo outros equipos por aí, non vou dar nomes, que vexo xogadores que tampouco están en categorías superiores e, sabes? Non sei, bueno. A ver, normalmente, eu son bastante realista. Normalmente as categorías están para o que están, e a xente que está en cada categoría non quere dicir que un xogador non poida avanzar de categoría e poida mellor destacar incluso nunha categoría. De feito, vemos no libro que houve xogadores que chegaron ao Compostela en segunda división e ascenderon a primeira división e eran moi bons en primeira división. Entón, eso está aí. Pero, bueno, eu son do Compos, xoguei de pequeno, teño sentimento, pero son moi do Depor, de sempre. Entón, obviamente, xa xoguei tamén en categorías inferiores e se me chamara o Depor, a verdad, para mí sería unha alegría, non? Non creo que vai a pasar, obviamente, porque aí ahora mismo está o tema convulso e van ter que asegurar un pouquiño para ascender, porque senón vai nos dar algo, como sigamos aí. Pero bueno, obviamente sí que iría, porque é o equipo do que son desde pequeno, igual que meus primos viviron no estadio aquí en San Lázaro, grandes tardes de fútbol, grandes xeiras e grandes xestas do Compostela, eu tive a sorte de poder vivir algún en Riazor. E, bueno, pois eso queda aí, e como non se pode cambiar de equipo, pois estaría encantadísimo. Pode ser simpatizante e ser máis dun equipo. Eu son dos galegos, por encima de todo. Eso sempre. No, sí, a ver, eu realmente... Primeiro Compos, eso por suposto. Eu son do Dubra, non che vou mentir. Se teño que dar algo, algún órgano, tal, daría polo Dubra. Pero despois, pois... O Depor desde pequeno e o Compos tamén, xa xoguei aquí e, bueno, ao final é iso que che digo, que o que che transmite a familia tamén che fai gañar un poquinho máis de cariño e ainda acercarte máis a ese sentimento que para min xa era positivo, non? A nós, desde logo, meu irmán e máis eu fantaseábamos coa idea esa, recordas, cando dicíamos, bueno, tal, cando xogou no Racing de Ferrol, cando xogou no Somozas, cando xogou no Bergantiños, e dicíamos, Robert ten que vir para o Compos, ten que vir para o Compos. E recordo eso, cando soubemos a noticia de que fichaba aquí, unha alegría, e por eso estamos tan satisfeitos deses 3 anos que nos deches moitas alegrías. Eu recordo a chamada de cando me chamaste o día anterior, que mañá anuncian isto, bueno, daba botes. Se me permites, vou facer tamén un apunte con respecto ao volume de fotografías e de material que temos, de verdade, ti sábelo ben, constame, non sabedes, de verdade, a cantidad, o sea, o sufrimento que foi moitas veces elexir as fotografías que iban no libro e as que non. Ese proceso casi de purgar, é dicir, de Jesús había moitísimas moi boas, que conste que de Roberto tamén, non sei por qué, os dous, debedes de ter os fotógrafos dos xornais que son moi amigos porque chupan cámara, pero moitísima. Realmente, igual que nos anos de primeira, non? Que prácticamente miras as fotos dos luns e está Ogen, Fabiano chupando cámara no 60% das fotos. Estás facendo unha comparación cos máis grandes.
seguramente o motivo non foi o mesmo. Creo que máis polo que di Roberto, que andamos polo medio e estorbando, porque compararnos con Fabiano e Eugen ata aí xa, así que non, verdade? Fostes moi protagonistas e chupastes moitas fotos de xornal e decíamos, esta ten que ir. César chamábame, porque claro, xa decimos, non, que eu estou vivindo en Alemanha, el está aquí, esta ten que ir, esta ten que ir. Pero non, que xa temos 3. Non pode ser. Así que foi realmente, sei que ti o sabes, un proceso duro de escoller, e teríamos, de verdade, non para esas 300 páxinas que chega o libro. De feito, Teófilo xa casi nos rifaba un pouco, que se nos vai das mans. Isto non pode ser moito máis extenso. Teríamos para facer unha enciclopedia. Entón, pois eso, o que nos importa é se cadra para ir rematando, porque creo que agora xa se nos vai botando en riba, o que a nós nos move ese sentimento branquiazul, onte vivímolo, que foi moi bonito, esa palabra que fala dese fútbol galego, de apoiar a todos os nosos. Eu onte falaba e dicía que é moi importante que tiremos para a casa, que saibamos valorar o noso de aquí. Se cadra eu porque estou vivindo fora, o noto, agora emociono meu, o noto máis, non? E digo que temos aquí unha cidade que é espectacular e deberíamos de poñer en valor realmente o que temos, e iso é un pouco o sabor de boca que nos queda de onte, con tantísima xente que fixo tanto polo club, e iso é, esperamos, o futuro, non para somente celebrar ese 60 aniversario, senón moitísimos anos da S de Compostela. Entón, si concluímos aquí o acto, se non hai ninguna intervención máis, outra vez, Camilo, moitísimas gracias a organización da SELIC. Moi boa tarde a todos.